un 12,5% da poboación sofre de fibromialxia. A súa maioría, mulleres de mediana idade. Causa fatiga crónica e dores articulares e musculares persistentes. Cada 12 de maio celébrase o Día Mundial deste síndrome, unha data para atraer a atención das sociedades sobre a realidade e as necesidades destas persoas que ven moi limitado o seu día a día. Que por las mañanas te levantas moi rígida, después tienes los brazos, no te duelen todos, por ejemplo, vas a hacer una cosa, no puedes porque no hay manera de que puedas. Es muy mala de llevarla, porque es que no tienes ni un hueso que no te duela, o sea, todo te duele, desde el punta de los pies a la cabeza. A Deputación Provincial colabora cada ano coa Asociación de Fibromialxia de Lugo, unha chega económica que se destina a organización de actividades que a LUFI realiza ao longo de todo o ano. Obradoiros de memoria, relaxación, manualidades, terapia vascular, ximnasia de recuperación ou xornadas e charlas informativas. É unha colaboración que se ven facendo institucionalmente para a colocación das mesas e a cuestación de fondos para poder axudar a todas estas persoas a levar un pouco mellor e a sobrelevar tamén dende as súas familias unha enfermidade que afecta a tantas persoas e que ademais afecta dun xeito invisible e tan duro a título individual. Non existe un tratamento que cure a fibromialxia. Mentres se traballa nelo, todos os esforzos terapéuticos diríxense a mellorar os síntomas e a calidade de vida dos pacientes.